Oxe a media mañá produciese un conato de incendio na estrada nacional 540 saída de chantada subindo caro ao polígono. Enda que non hai nada oficial que determine as causas, podemos deducir que se pode tratar de alguén que tirou unha cabicha dun cigarro pola venta do coche, xa que parece ser que o lume comezou xusto na beira da estrada. Ao final, os medios que se trasladaron a todo lugar fixeron que o lume non se estendera e non haxa que lamentar que fora unha gran superficie que se queimou. Compre, polo tanto, extremar as precaucións ahora hora de ir fumando no coche, Unha porque nos podemos despistar e ter un accidente e outra porque podemos queimar aquilo que nos dá o xixino e que nos fai falta para respirar.